Goles a favor e os mesmos na contra. O Celta domina o primeiro tempo, é moi superior, crea 7 ocasións pero non marca. A Fortaleza Ferrolán racha o pouco de dar comezo ao segundo tempo. Unha boa parede, un centro de George Lucas e un remate magnífico de Ocas. 1-0. Cuarto gol na liga do dianteiro chipriota. O Celta marca o ritmo, impón os seus galóns, pero é o Racing quen ten as mellores oportunidades. O Cacique Medina lanza o traveseiro. Só un minuto despois, no 64, empata Charpenet a saída dun córner. Remata só, e o Racing métese no derbi. Métese e mete polémica. Jonathan reclama penalti de Lequi. O argentino mete o corpo. O árbitro di que non hai nada. A emoción acumúlase nos últimos 15 minutos. Ocas falla ese remate. E la Matina desborda con velocidade, inventa varios caneos e quen lanza o poste é Jonathan. Derbi de emocións e de sustos finais pros técnicos. En o partido que pechaba a xornada, o Athletic impúxose por 2-0 ao Recreativo con protagonismo especial para Josebe.